Que en cuanto compete ao concello vemos que hai unha deixa de funcións brutal e que a xestión dos recursos que ten, como decía a compañeira, non é a óptima porque ten edificios o millor baleiros sin estar funcionando, totalmente equipados, como pode ser o centro Lusquiños na Ponte, que é un centro de mocidade con salas de ensayo e totalmente equipado con vamos, está moi ben, só falta que entre a traballar unha persona e claro, cousas así, exemplos así que hai por todo o concello que entendemos que é unha falta de organización interna e de xestión de recursos que os ten, non unha cousa de ter vontade política ou de ter os cuartos necesarios como para desenvolver ese tipo de programas.